en outro país cualquera, os políticos responsables hubieran montado unha roda de prensa cada un e ido pa súa casa. O que máis me arrepentín foi do abuso que fixen dos purís, que acabei vendo o problema. E o que máis me arrepinto é o que lle estamos deixando aos fillos. O tema de equinalimia, cáncer de colon, próstata e un montón de cousas raras que é moi superior ao resto de Galicia, o sea, de Galicia a España. Saúdos, o pasado 11 de xullo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ditaminou unha sentenza histórica. Condenaba a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, dependente do Goberno de España, pola súa inacción ante a contaminación no encoro das Conchas. Esta inacción trouxo consigo un deterioro dos dereitos fundamentais dos veciños demandantes. Tanto a Xunta como a Confederación Hidrográfica Miño-Sil anunciaron que a van recorrer. Esta sentencia que xa dixen ao principio que ten importancia e relevancia por poñer un problema, sacalo do submundo e poñelo en riba da mesa, encima do debate. Pero como que do submundo? Lo hemos sacado nosotros porque te ha caído una denuncia que te ha condenado. Y aún encima de que te ha condenado, vienes que no tienes competencia. Y aún encima, a ver, de buscar las dos administraciones soluciones, o único que fan é pa aquí, pa allá, pa aquí, pa allá, e así levamos 15 anos. É unha sentencia que, desde o meu punto de vista, por primeira vez en moito tempo, fulmina o principio de que quen contamina paga. Aquí quen contamina, no, parece que a culpa é do cha-cha-cha. Este procedimiento es un procedimiento por vulneración de los derechos fundamentales de los demandantes. Aquí los responsables son la administración. El garante para proteger los derechos fundamentales es la administración y, por tanto, los demandados tienen que ser la administración, no pueden ser empresas privadas. Si la Confederación entiende que haga justo por pecador, pues lo que tiene que hacer es sacar a bailar el cha-cha-cha a los responsables de la contaminación. Eso solo lo puede hacer la Xunta de Galicia o la Confederación. Que lo hagan. Es que es uno de los problemas, que ha habido una absoluta dejación de funciones en materia de control e inspección de la calidad ambiental. A Xunta de Galicia descoñece cal é a orixe desta contaminación. En Noticias Dispersas e Radio Liberdade queremos investigar cal é a resposta a tan enigmática pregunta. De onde virá a contaminación na Limia?